pequena explicación do que está sucedendo. Imos facer unha terceira parte, un tercer fragmento. O sistema que estamos escoitando basicamente emprega unha base de datos de sons que temos xerado con redes neuronais, entrenados este en concreto con voces humanas únicamente. E despois o sistema que está funcionando aquí en activo, que é un pouco a idea do proxecto, é empregar esta base de datos de sons, que é gigantesca, de terabytes, en tempo real. Entón, o que fai este sistema é computar en tempo real os comportamentos do son que entran a través do micrófono, memorizar toda a sesión, e en tempo real é capaz de acceder a comportamentos similares que atopa nunha base de datos de terabytes. Isto é posible a través de unha forma de... O sea, a computación se canaliza a través da tarxeta do CPU. Entón podemos traballar en tempo real con bases de datos moi grandes. Cando pensamos ou escoitamos cousas así, en veces anteriores, a xente pregunta pola beleza, o sentido, a estructura, a simetría clásica e demais. Este é un sistema non lineal, que é un pouco o oposto a mirando de parte dos sistemas que intentan facer algo similar. A idea dos comportamentos non lineais, bueno, como ben sabedes, é simplemente, en termos básicos, é que non hai unha relación causal entre o que faz e o resultado, non? As relacións humanas en xeral, as dinámicas dentro do mundo da música, moitas veces funcionan así. Dende a relación co instrumento a nivel de produción de son, parcialmente controlada, pero hai un elemento non lineal, ata as interaccións cos músicos, nun sentido máis global, as interaccións entre nós teñen esa complexidade non lineal. Que quere decir isto? Que nós non temos control sobre o que está funcionando aí, que é un sistema de multiasentes. E o sistema pode tomar decisións en base a como un cerebro, un motor de comportamentos que poden ser ou ben traballar contigo, ou ben calar, ou ben facer algo radicalmente distinto. Porque a mirande parte na aplicación da música do que se entende desenvolvido vai na liña de acompañar. Toca conmigo, sobre todo no mundo do jazz e tal. E nós o que queremos é unha relación na que estamos máis a nivel de iguais, digamos, na que ti tamén tens que escoitar, esperar, ver que pasa, parar ás veces ter resultados que son sorprendentes. Por exemplo, ao final da primeira peza estaba falando co micrófono e ao comezo da segunda peza surdiron algunhas voces, a idea de que comportamentos pasados poden voltar. Entón, en vez de ser unha relación servomecánica, que é un termo no que a tecnoloxía está ao noso servicio, é unha relación un pouco distinta na que temos que escoitar, interactuar e ter un diálogo un pouco distinto, non? Vamos a facer unha terceira sesión. Vou reiniciar aquí o motor. E nada, coido que con iso... programación que se chama C, pero a computación faise en Python, porque facemos a través do GPU. Por que facemos isto? Porque en comparación cos sistemas anteriores, a idea de empregar o GPU é porque podemos traballar a unha potencia de computación moito máis elevada, o que nos permite en tempo real traballar con bases de datos casi infinitas. Isto é a versión beta dun proxecto que vai a funcionar en liña, coa idea de que calquer persoa en calquera parte do mundo pode unirse a unha sesión dos comportamentos do registro, digamos, espectral de xente que está compartindo, tocando dende todas as partes do mundo. Pode crear unha sesión nova, pode coller unha sesión de outra persoa e a idea é xerar un ensamble de persoas que colaboran a través dun mecanismo que non ten que ser en tempo real, non teñen que estar xuntas, que podría serlo, podríamos facelo con vídeo proxectado e tal, pero que simplemente poden colaborar a través dunha computadora dende calquer parte do mundo. É parte da idea coa que queremos traballar. Vamos alá.
última explicación. Empregamos moitas técnicas extendidas porque o registro do violín a nivel acústico é máis alada de producir sons como notas, non fermosas. E porque a capacidade de resposta do sistema tamén traballa nun ámbito limitado. Os sons que estaba reproducindo non son gravados de aquí, son sons propios desa base de datos e non hai violís, non existen sons. O que pasa que me fai traballar no campo do espectro e ás veces sonan como que hai violíns porque collo os espectros que estou producindo eu e traballar con espectros similares. E nada, bueno, espero que nos gustase a experiencia, unha cousa así novedosa e interesante, que está tendo atraendo bastante atención por o formato que estamos intentando desenvolver. Bueno, unha experiencia interesante, espero. Moitas gracias.